Fundaron Balón Pepiñeiros e un club novo, pero con firmes alicerces. Esta é a acta fundacional da Unión Deportiva Piñeiros, ten máis de 40 anos. En 1996 fusionouse con Arón Balón Pe para dar lugar ao club actual, que só coñece un presidente, Andrés Gómez. Desde esos ínteres en julio de 96 a estos momentos que estamos no ano 2009, pues bueno, o club en sí pues, empezou a crecer de tal maneira que bueno, prácticamente en 4 anos pues, nos puxemos en terceira división. Simplemente pues, decir tamén que non solamente o equipo de terceira división, o club está formado ahora mismo por 14 equipos que son os que están levando o nome de Narón Balón Pé por toda Galicia. Un club novo e adaptado ás novas tecnoloxías. A súa páxina web é a segunda máis visitada dos equipos da terceira galega. O maior logro deportivo do Narón foi disputar a fase de ascenso a segunda B no 2008. Daquela, con Cuéllar, Manel, Juanito ou Franca Inzos, caeu eliminado polo Antequera. Non fomos capaces de ascender a segunda B, pero bueno, o equipo é en su categoría donde ten que estar a división, donde ten que estar nesta terceira división. A permanencia é pois o obxectivo, aínda que o Narón leva 3 temporadas movéndose na zona alta. A actual é a 7ª campaña en terceira, a 6ª con Luis Miguel García de adestrador. O técnico ferrolán é testemunha directa da profesionalización do club, coa renovación das instalacións ou a contratación este ano de Fran Beade, que durante 12 temporadas foi o preparador físico do Racing de Ferrol. Nutrido con futbolistas da comarca, o equipo mestura veteranía con xuventude. Por experiencia futbolística destaca Juanito. Por temporadas no equipo, a figura é o capitán Jorge Nano, 12 campañas no club. LS Juancho, Mella, Simón, Adrián ou Carlocho conforman a base firme do vestiario. Son os que transmiten un pouco aos galos no vestuario, indican onde teñen que ir cada un, os demais tamén son boa xente porque ven que eso nos dá razón e a cosa vai ben, e polo tanto son os verdadeiros artífices desta comunión entre varias generacións. Louva Luis Miguel tamén o compromiso da xeración dos máis novos, manexa unha decena de sub-23, unha aposta pola xuventude acentuada polas circunstancias económicas. A economía se vai mal, se nosotros temos canteira ou creemos en ela, non temos máis remedio que apostar por ela. Isto que levamos facendo durante estes anos, este ano da circunstancia de que quizás que empezamos pues, moi ben, tema repercusión, pero creo que Narón sempre apostou pola canteira. A canteira é valor fundamental para o Narón, por iso o ano pasado crearon a Escola de Fútbol que dirixen Manel e Juanito. 200 xogadores traballan no campo do Cadaval, onde comezou xogando o Narón, agora con césped artificial e instalacións renovadas. Sobre todo educarlos, enseñarle a experiencia que temos nos co fútbol, a ver se temos a sorte de que nos salgan xogadores para o primeiro equipo, que é a clave, non? Fixemos un organigrama no que está tamén de coordinador Miro Alonso, que é o que fai todos os adestramentos desde abaixo hasta arriba, para que todos entrenen da mesma forma en función do primeiro equipo. O Concello de Narón aporta as instalacións deportivas e a meirande parte do presuposto do club, que este ano acada os 180.000 euros. O 80% deses cartos vai destinado ao primeiro equipo. O estadio de Río Seco, construído hai 10 anos, presume dun dos mellores campos da categoría. O que bota en falta o club é máis ambiente nas bancadas. O Narón ten 500 socios nunha cidade que se achega aos 40.000 habitantes. O maso social, digamos que non é moi grande. Gustaríanos ter, como mínimo, 3 ou 4 veces máis. O que pasa con Narón é un club de reciente creación novo e que non está moi, digamos, asentado todavía na ciudad. Necesita asentarse máis, necesita ter máis apoio da xente, que a xente se dé cuenta de que o Narón representa a súa ciudad, que non representa solo a unha parte da ciudad. Solicitaría que a xente do Concello de Narón, o simpatizante do fútbol, que acudira ao Estadio de Río Seco, que é onde se ven un gran espectáculo de fútbol, con unos chavales que son prácticamente o 100% todos son da comarca de Ferrol, todos nos basamos en fichajes de comarca de Ferrol, eso é moi importante para esta entidad. Aínda que a crise económica reduciulles o presuposto deste ano, o club implícase cos máis prexudicados e permite a entrada de balde aos parados da comarca, un xeito máis de estimular a afección, pero aínda esperan mellor resposta de Narón no seu feudo futbolístico.